boas. Hoxe estou en Muros. Vou participar no Trail Cova da Bruxa na distancia longa de 22 km e 1100 positivos. Non espero hoxe un gran resultado. Leva chovendo toda a semana. Creo que temos que subir alá arriba, todo con niebla. A ver. Eidos dos infernais. Menos dun minuto para esa saída. Atentos e atentas. Outra en Cova da Bruxa. A sus puestos. Saída. Comenta así o Trail Tres Picos. Esta segunda edición do Cova da Bruxa. Tienen estas pedras. Camiño de Mordor. Hoxe despaciño e con boa letra.
pasamos o primeiro avituallamento, kilómetro 6,5. É moi de agradecer as pandereiteiras que estaban aí. Subes con máis alegría. Que subidita. Mira, eu sí que non trouxen as antinieblas, non se ve nada. Ai. Dios, como odio pisar a pedra. Ai, minhas pernas, menuda baixadinha. Kilómetro 9. Ainda queda moito por diante. Ritmo medio de 6,40. Era mellor para baixo. Po ano fago andaina. Socorro. Retiro dito da baixada anterior. Agora sí que baixamos a peor. De feito, eu creo que é de todos os trails que fixen, está aí no top de baixadas máis técnicas que baixei. Porque mismo, que sufrimiento, e que longa baixada. Kilómetro 12, 7,23 de media. Y subiendo.
Skibidi. Ay, ya hubo zombies de todo. Ay. Conseguimos parar, Agua. Agua, Aquarius. agua. Agua. Ay. ¿Tienes esta Sí. Agua, Aquarius. Aquarius. ¿Qué, cómo vais? Muy bien. Ahora ya es Muertos. ¿Qué tal? ¿Está bonito? Muy bonito, pues a curar, ¿eh? ahora ya lo más chungo lo pasaste. Mucho agua también, no pensé que iba a haber tanto agua. Sí. Hasta luego, gracias. Venga, ánimo. Agua, Aquarius. Agua es agua. Kilómetro 15. Jolín. Muerto. A ver eso que queda ya é máis levadeiro, porque senón despois no pós-carreira e de dicirvos, pero eu creo que me vai salir o trail con ritmo máis lento, que ahora mesmo estou a 8:15. Non podía faltar a dosis de río. Para flipar a zona que acabamos de pasar. Das máis técnicas que fixe. Se equivocaba.
creo que teño que ir para o hospital. Teño sangre. Estou-me desangrando. Me muero. Ai. Eu creo que nestas distancias teño que meter un bocadillo, aparte de lavar, meter un bocadillo, porque levo unha fame outra vez, igual que no trail de Ribeira. Quedan 1,5 km, sí. Ai, Dios. Iglesias, vamos Miguel, vamos. Completando ese trail longo. O corredor do Azerbaiyán. Muerto, Pois ata aquí o que foi o trail Cova da Bruxa. En canto ao meu resultado, acabei de 51 e sexto da categoría, con un tempo de 2 horas, 55 minutos e 1 segundo. O obxectivo cumprido, xa que conseguín chegar á meta dunha peza, que non foi fácil, sorprendido con ese sexto na categoría. Tocou sufrir moito, sobre todo nesa última subida antes do segundo avitullamento, e non sei que pensaría o corredor que viña detrás miña, porque eu iba dando 2 pasos para diante e 1 para atrás. Ia moi roto aí. Algo curioso foi o que me pasou no quilómetro 12, que salgo falando no vídeo despois dunha das baixadas técnicas, e cando parei de gravar, quedeme pensando como o quilómetro 12. Ainda me faltan 10 kilómetros. Non me pasaban os kilómetros nese punto. Saíu-me un dos ritmos máis lentos, 8,2, só superado polo trail de Vitres no 2019, o desafío Vértice no 2017 e no campeonato de trail do 2021, pero aí foi porque rebentei como a castaña, que nunhas semanas en principio estarei presente. Ao igual que para min tamén foi dos máis técnicos xunto con estes que mencionei, menos o do campeonato, que non me parece tanto como estes. O percorrido, como xa dixen, técnico e duro. Gustoume moito a primeira parte, pasando pola praia e correndo pegados ao mar. Despois xa nos metemos no monte, aínda por zonas fáciles, e cunha baixada rápida con vistas da ría. Despois comezamos coa subida a Cruz de Pelos, onde estaban as bruxas pandereiteiras esperándonos. Ata aquí todo ben. Despois comezamos a subir e baixar cortalumes, que me esmaquizaron, e coa néboa que había, pois non acabei de disfrutar todo o que me gustaría, e creo que perdimos unhas vistas da zona increíbles. E xa a última zona técnica polo río tamén me gustou, e iso que se me dá mal correr por aí, pero moi entretenida, ata tivemos que facer rappel. Despois xa deixando o río atrás, pois pouco a pouco fomos saindo do monte ata chegar á meta. O prezo por participar foi de 20 euros e os puntos positivos, pois había 2 distancias a escoller entre 13 ou 22 km. Tamén había opción de andaina de 11 km e carreiras de menores.
zona para aparcar os corredores, servizo de guardarroupas, voluntarios nalgún punto conflictivo, animación en carreira coas bruxas pandereiteiras, 2 avituallamentos intermedios moi completos, o avituallamento final tamén moi completo, a marcaxe do percorrido foi perfecta, luchas ao carón da meta, e de agasallo daban esta camiseta técnica que viña dentro desta bolsa tamén. Algo positivo tamén foi poder compartir carreira con Pablo Villa, que é atleta profesional do Adidas Terrés, gañador de grandes probas como a Transgran Canaria, a Salomon Ultra Pirineo e a TDS Ultra Trail Mont Blanc, entre outras grandes, e que tamén resultou ser o gañador deste trail. Os puntos a mellorar, pois estivo todo perfecto, aínda que cando cheguei ás duchas xa había auga fría. Supoño que os primeiros do trail curto si que tiven eran auga quente, pero cando eu cheguei sopraba debaixo da auga, e non porque estivese quente. Para o ano intentarase volver, polo menos para poder disfrutar das vistas que nos perdemos este ano por culpa da néboa, e ademais a organización pois xa puxo data para a próxima edición, que será o 17 de marzo do 2024. Recorda que podes seguirme nas redes para estar ao tanto das próximas probas nas que vou participar, e xa sabes, suscríbete e vémonos nas carreiras.